Ben, pois moi bo día, imos dar comezo logo a esta sesión plenaria, esta sesión extraordinaria, onde hai únicamente 2 puntos de orde do día, a ratificación da urxencia da convocatoria e máis un punto de xestión orzamentaria. Quería comezar dicindo que, como xa vos foi comunicado por parte da Secretaría, como sabedes, houbo pois un erro cando foi a transmisión da convocatoria, onde non foi incluída o que era a proposta que se facía. Foi incluído, eso sí, os 3 informes que se fixeron en resposta á solicitude do Partido Popular de aclaracións de algunhas cuestións a respecto dun punto que, como sabedes, xa non é a primeira vez, senón a cuarta sesión plenaria que se somete a consideración de pagamento pois de facturas. Por tanto, quixera pois pedir disculpas por este erro que xa foi comunicado, pero entendendo que, como ben sabedes, é un expediente ben coñecido, un expediente que xa foi debatido en comisión informativa, que foi tratado xa en varios plenos e onde o que si se ía coa convocatoria eran pois eses 3 informes, tanto da Secretaría como da Coordinación Xeral complementario ao anterior, como tamén da propia oficina orzamentaria. Entón, con esta aclaración inicial, se vos parece, eu someto a vosa consideración a ratificación da urxencia da convocatoria. Cando queira, señor secretario. Ratificación da urxencia da convocatoria, votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, concelleiros non adscritos e grupos. Votos en contra. Non hai, abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular. Pasamos daquela ao segundo punto da orde do día, de debate xa a aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito para aprobar unha parte dos gastos registrados na conta 413 e contabilizados como a OPA a 31 de 12 de 2024 e outros gastos coa codificación 2025 REC 04. Ten a palabra o señor César cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Boa tarde a todas e a todos. Ben, como decía a alcaldesa, xa non é a primeira vez que traemos este expediente aquí. Para a súa aprobación, neste caso, ven acompañado de varios informes que resolven as dúbidas sobre a legalidade que foron expresadas, a suposta ilegalidade que foi expresada en sesións anteriores sobre este expediente. Estes expedientes pois responden á solicitude feita polo Partido Popular e a primeira das cuestións presentadas ten a ver coa ausencia dun documento que leve por título Memoria Xustificativa. Como sinala o informe emitido pola Secretaría do Pleno, se ben é certo que ningún dos documentos que figuran no expediente número aparece titulado como memoria xustificativa o informe número 1679/2025 emitido pola Intervención Xeral no expediente considera que ten ese valor o informe emitido o 14 de novembro de 2025 pola Coordinación Xeral e a Concellaría Delegada de Sustentabilidade Ambiental e Servizos Básicos, especificando que en termos xerais se axusta o contido mínimo exixido polas bases de execución orzamentarias base 30. De igual maneira, a Coordinación Xeral expresa no seu informe de 22 de decembro de 2025 que parte do contido do documento Memoria Xustificativa consta no informe conxunto de conformidade das facturas emitido pola Dirección de Área de Sustentabilidade e Servizos Básicos, a Tesourería Municipal e a Coordinación Xeral. O propio informe da Secretaría esclarece que, apelando o que no dereito administrativo español rexe a regra básica de que o contido material dos actos prevalece sobre a súa denominación. A segunda dúbida presentada polo Partido Popular refírese á aplicación de cláusulas do contrato extinguido. O informe da Secretaría do Pleno esclarece que o informe emitido a 14 de novembro de 2025 pola Coordinación Xeral e a Concellaría Delegada de Sustentabilidade Ambiental e Servizos Básicos na epígrafe 3 das súas consideracións sinala que os prezos facturados son correctos e adecuados ao de mercado e ás condicións acordadas no seu momento.
E continúa dicindo, de acordo con a configuración xurisprudencial da figura do enriquecemento inxusto que fundamenta os procedementos de red, a cantidade que no seu caso se recoñece e aboará ten a natureza non de prezo, non nace dun contrato válido ou vixente, senón de indemnización. Ademais disto, a Oficina de Xestión Orzamentaria e Contabilidade conclúenos sobre este asunto despois de realizar unha rigurosa análise tanto a nivel municipal como estatal centrada na casuística de xestión similar a que se está a realizar Viacua para o noso concello, que o premio de cobranza establecido por Viacua fixado en 3% do importe do total cobrado pola xestión da tasa de recollida do lixo é un prezo que se axusta a prezos de mercado. Pasando xa á terceira cuestión presentada polo Partido Popular na súa petición, que se refire á improcedencia de aboar beneficios inherentes á prestación dun contrato oneroso, novamente o informe da Secretaría do Pleno salienta que o feito de que o prezo das prestacións se determinase mediante a aplicación dunha porcentaxe fixa sobre a facturación bimestral da tasa por recollida domiciliaria de lixo non ten por que ser per se a creba dos criterios e principios aplicables para o cálculo da indemnización. A cuestión básica que debe guiar o cálculo da indemnización ten que se determinar do custo real e efectivo das prestacións executadas e non tanto o modo no que se determinou aquel precio. Isto é, debe analizarse se o prezo dos servizos facturados se corresponde co custo real e efectivo da prestación. O principio de indemnidade que rexe a institución do enriquecemento inxusto leva a considerar que efectivamente a indemnización ha de ser unha cantidade equivalente ao valor das prestacións efectivamente realizadas, pois o fin é o de reparar un dano, non o de beneficiar a quen reclama, incluindo o informe da Secretaría neste punto que o principio de indemnidade que aplica en materia de enriquecemento inxusto de entrada excluiría a integración do importe de indemnización do beneficio industrial ou aquel outros conceptos que se excedesen do que é o custo real e efectivo da prestación. Descónteme no seguinte. Non obstante, a valoración das circunstancias concorrentes en cada caso é especialmente a boa fe e a inexistencia de dolo ou culpa do fornecedor. Habilitarían para que se incluíse o beneficio industrial os conceptos semellantes de indemnización e outorgar a fin de que o empresario percibise unha indemnización axustada ao prezo de mercado. Por último, respondendo á cuarta cuestión formulada polo Partido Popular sobre a boa fe do contratista, unha vez máis o informe de Secretaría esclarece a respecto das dúbidas expresadas polo Partido Popular a que fan referencias que aparecen no informe de conformidade das facturas referíndose á propia actuación da Administración e non á conduta do fornecedor. A existencia de boa fe, a inexistencia de culpa ou neglixencia do empresario no procedemento de contratación irregular debe avaliarse atendendo e considerando as circunstancias específicas do caso. Esta é unha tarefa que incumbe a unidade administrativa que impulsa a tramitación do expediente de REC que non se expresa no referido informe. Respondidas estas dúbidas, esperamos o voto afirmativo. Obrigada. Ten a palabra o señor Muiños cando queira. Sí, bo día a todas e todos. O grupo de non adscritos queremos agardar a escoitar o posicionamento do outro grupo de oposición, do Partido Popular, para saber se vai mudar o seu sentido do voto. Polo tanto, saber se houve un proceso de diálogo máis aló dos tres informes que se nos teñen remitido a toda a corporación. Outra cousa, pois, sería unha falta de respeto aos empresarios, autónomos e PEMES as que se deben 119 facturas. Traer, non sei se por terceira, cuarta vez este expediente sen ter asegurada a súa aprobación sería simplemente ridículo. Non creo que Viacua, por exemplo, estea moi cómoda co que o nome da súa empresa se vincule a facturas irregulares ou con vicios no seu procedemento. O que si me gustaría sinalar é que en varios puntos do informe da Secretaría Xeral non existe conclusión algunha.
Por exemplo, ante a ausencia dunha memoria justificativa no expediente REC, dice que se trataría dunha irregularidade administrativa, pero que oscilaría entre un vicio de anulabilidade ou unha irregularidade non invalidante, pero non apunta posteriormente se se trata dunha cousa ou doutra. Tamén é sorprendente que o propio coordinador xeral do Concello, é dicir, alto cargo de confianza do goberno local nomeado pola alcaldesa, recoñeza no seu informe que, dadas as particularidades deste expediente, pode resultar necesario para unha maior claridade informar explícitamente sobre todos e cada un dos aspectos que establecen as bases de execución dos orzamentos. Será necesaria esa información porque non se deu antes. Mire, eu non sei o que vai a votar o Partido Popular. Desde logo, o noso posicionamento está claro e xa foi motivado na sesión ordinaria do 27 de novembro, na extraordinaria do 10 de decembro e na ordinaria do 18 deste mesmo mes. Votaremos a abstención porque se trata dun expediente que, de novo, trai facturas pendentes de exercicios anteriores que non se adecuaron ao procedimento aplicable. É dicir, obrigas que se adquiriron con infracción do procedimento legal ou regulamentariamente establecido, abusando do contrato menor con cuantías que superan o importe permitido ou que abusan desta figura para servizos que, ao pertencer a unha mesma unidade funcional, deberán contratarse conxuntamente vía licitación. A abstención é o posicionamento que toda a oposición mantivo ata agora nesta corporación ante expedientes deste tipo, e así seguiremos, do mesmo xeito que BNG e Compostela Aberta o fixo no pasado. Tamén o Partido Popular. E se non é así, que BNG ou Compostela Aberta poñen un exemplo dun REC no que votaran a favor durante o pasado mandato. Coido que non existe. Agora ben, sen saber o que vai a resultar deste pleno, hai unha cousa moi clara. O expediente está composto de 119 facturas, pero dende o 27 de novembro, é dicir, hai máis dun mes, neste salón de plenos, quedou moi claro que se o expediente se traía de xeito desagregado, se pagarían de inmediato as facturas aos pequenos empresarios, PEMES e autónomos. É dicir, se hoxe volve este expediente completo ao pleno municipal é porque a señora San Martín se nega a retirar dese expediente 26 facturas de Viacua e traelas nun punto separado, 93 facturas sen pagar porque a señora San Martín non as quixo desligar doutras 26 de Viacua. Esa é a única realidade. Vostedes durante este mes estiveron máis preocupados buscar a quen botarlle as culpas que en conseguir pagarlle aos empresarios aos que vostedes contrataron de xeito irregular. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Abal, cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, bo día a todas e a todos. A verdade é que dentro do Grupo Municipal Socialista vamos a ser moi breves porque, bueno, como xa dixemos nas 3 anteriores ocasións e en todos os expedientes de recoñecemento extrajudicial de crédito nos que tuvemos que votar dende o inicio desta legislatura, pois o que se somete á consideración do Pleno pois é o pagamento de prestacións realizadas, recibidas e conformadas polas distintas unidades xestoras materialmente responsables do gasto. Os expedientes en termos xerais, e como xa se pon de manifesto no informe da intervención, nos informes da intervención xeral emitidos en relación con cada unha das facturas, pois axústanse ao mínimo requerido nas bases de execución do orzamento para a tramitación dos recoñecementos extrajudiciais de crédito. En este sentido, dende o Grupo Municipal Socialista entendemos que debemos facer todo o posible para que os provedores cobren. Debemos facer o que vimos facendo dende o inicio da legislatura. O Grupo Municipal Socialista sempre votou a favor, dende o inicio desta legislatura, a favor dos recoñecementos extrajudiciais de crédito,
porque, bueno, entendemos que os nosos votos pois son necesarios pois para sacar adiante os nosos votos a favor son necesarios para sacar adiante estos expedientes. Xa o tiñamos claro antes de que se emitiran estos 3 últimos informes adicionais, pero o certo é que estos informes adicionais emitidos con ocasión ou a consecuencia da petición de informe por parte do Partido Popular, pois, bueno, reafírmannos na nosa postura. Trátase de prestacións, de servicios realizados no que se aplican prezos axustados ao precio de mercado, prestacións conformadas e, en consecuencia, pois debemos facer todo o posible para que os provedores cobren. Non estamos, como xa vixemos no anterior pleno, ante unha decisión discrecional, estamos pois ante unha obriga xurídica. Pagar polos servicios prestados, pois para evitar dúas consecuencias nefastas dentro do noso punto de vista. Por un lado, para evitar un enriquecimento injusto do Concello, no que perderían os provedores que prestan servicio de boa fe ao Concello de Santiago de Compostela, e isto é moi importante, pero tamén para evitar que o dereito das empresas prestatarias pois só poida facerse efectivo mediante unha sentencia xudicial co conseguinte incremento dos custes e dilacións. En consecuencia, pois nada, simplemente concluir evidentemente que vamos a votar a favor deste recoñecemento extrajudicial de crédito, destas propostas que se someten a consideración do Pleno, non sin antes decir unha vez máis que non podemos normalizar este procedimento, non podemos normalizar o recoñecemento extrajudicial de crédito para o pagamento de servicios prestados ao Concello de Santiago, e hai que avanzar en regularizar as prestacións que dan pé a este procedimento excepcional, pois para evitar, na medida do posible, o seu uso, en última instancia, pois, bueno, garantizar que os provedores cobren en tempo e forma, que é o que nos interesa. Grazas, señora Val. Señor Berea, cando queira. Espere. Moitas grazas, presidenta. Alucinados. Así ten vostede a toda a cidade. Un mes despois, 3 plenos despois, convoca un pleno extraordinario. Empezo outra vez, non sei se oía. Alucinados. Así ten vostede a toda a cidade. Un mes e 3 plenos despois, convoca este pleno extraordinario e urxente, e aínda non sabemos se se van poder votar as facturas por separado. Na orde do día ben conxunta, e a proposta trasladada esta mañá parece que abre esa porta. Imos ver se hai opción de voto separado. Un mes e 3 plenos despois, e chegamos hoxe aquí, como digo, sen saber se van a poder cobrar os pequenos provedores. Se imos a poder votar por separado, a pregunta que nos temos que facer é por que non se fixo antes? Por que non se fixo antes? Podíase ou non se podía? Como parecía que transmitiu nos plenos anteriores. Se se podía e non o facía, volvo a facer a mesma pregunta. Por que? Era unha especie de chantaxe política, non? Unha lógica estrana, como seguro que non se atreven a votar en contra, porque como van facturas de pequenos provedores, bueno, pois así metemos tamén as de Viacua. Por tanto, se hoxe imos a votar por separado, vai vostede a pedir disculpas a todos estes pequenos provedores que durante o último mes non cobraron? Xa os chamou vostede, un a un, ten a relación que fixo o concelleiro no pleno anterior, e polo que vexo tampouco trae os votos. Tampouco trae os votos porque os non adscritos que a fixeron a alcaldesa e a teñen aí sentada, pois vanse a abster. E como vostede non fixo o seu traballo, pois volve a poñer a este grupo na obriga de ter que tomar unha decisión de goberno. Porque o noso voto é fundamental, é imprescindible. Depende do que vote este grupo, pois páganse ou non se pagan unhas facturas sobre as que nós estamos poñendo o foco de certas incorreccións ou irregularidades. Por lo tanto, a súa incomparecencia obríganos a tomar unha decisión de goberno sen estar no goberno. Por tanto, sen ter todos os seus recursos
Por non falar dos 10 altos cargos, dos 15 asesores, pero este grupo ten que tomar unha decisión de goberno pola súa incomparecencia e pola súa ineptitude política. Nos imos a ser coherentes. Nin as súas prisas, nin as súas chapuzas, nin esa especie de chantaxe vai afectarnos. Pídolle ao secretario que a intervención que vou a facer a continuación sirva como motivación e quede así expresamente na acta do noso voto. Dos informes incorporados, especialmente do informe do secretario, hai unha conclusión clara para este grupo. Coa información que temos nestas facturas non debe recoñecerse beneficio industrial a estas prestacións. Non hai un desglose de costes reais, non se acredita unha estructura de coste-beneficio, está aplicando unha porcentaxe, o recoñece expresamente, dun contrato oneroso de mercado, que é ese 3%. Por lo tanto, con este expediente, con estes informes, se eu fose alcalde, se este grupo de goberno estivese na xunta de goberno, se Rosario fose a concelleira de Facenda, que faríamos? Cal sería a nosa decisión de goberno? Verificar se hai ou non hai beneficio industrial e, no seu caso, propoñerlle ao coordinador xeral ou á Concellería de Facenda que presente unhas novas facturas que non inclúan ese beneficio industrial. Unha xestión prudente e dilixente dos caudais públicos obriga a tomar esta decisión. A vista, ademais, dos informes, especialmente do informe do secretario. E máis coa xurisprudencia a día de hoxe, unha xurisprudencia completamente casuística. Que cambia a xurisprudencia? Xe outro escenario. Ese non cambia e consolídase. E pagamos ese beneficio industrial. Imos ir despois a pedirlle a Biocoa que devolva eses cartos públicos ao Concello de Santiago. Non é lóxico, non é dilixente e non é prudente. Por lo tanto, esa sería a nosa decisión. Verifíquese que non hai ese beneficio industrial, ou no seu caso, presenten unhas novas facturas onde se certifique que non hai ese beneficio industrial. Esa sería a nosa decisión de goberno. Por certo que hai cuestións que non quedan suficientemente respondidas. É legal aplicar unha cláusula dun contrato extinguido? Non se responde. Xa sabemos que se está a facer, senón non estaríamos aquí sentados. Pero non se responde. É moi vinculado, moi vencellado a isto. Hai declaración expresa de que a prestación era indispensable? Volvemos ao mesmo. Estáse a prestar. Pero quen, cando e como está decidindo que se preste unha cláusula ilegal non declarada indispensable? Non existe orde expresa. E sen encargo non hai boa fe automática. O único que se di da boa fe, o coordinador xeral, non, é que ven prestando dende 1992, e aí queda. Olvídase do máis importante. Que pasou entre 1992 e hoxe? Que pasou? En 2019 desapareceu o contrato. Desapareceu o contrato. Di non hai constancia de obxeccións. Como que non? Como que non? Non pagar as facturas durante 3 anos a un servizo non é unha obxección suficiente. 3 anos sen pagar esas facturas. Todo isto é importante porque estamos falando de fondos públicos e dende que non hai contrato non se pode seguir pagando o mesmo como se non pasase absolutamente nada e máis con a cláusula, como digo, non estructural nin esencial dese contrato. Por lo tanto, por coherencia, por dilixencia, por prudencia, tendo en conta que non existe goberno e que temos que tomar nós as decisións de goberno, pois esa sería a nosa decisión. Verificar, e no seu caso, presentar novas facturas onde se certifique que non hai beneficio industrial e que se informe, por quen corresponda, das cuestións aquí mencionadas. Ou no seu caso, e aí poden traballar Rosario e o concelleiro de Facenda, se algún funcionario asume expresamente que se está aplicando unha cláusula ilegal sen orde expresa, pero que asume esa responsabilidade e que a pesar disto considera
que neste caso concreto, e hai que dicilo expresamente, ten dereito a empresa a ese beneficio industrial, pois tamén sería outro escenario. Pero obríganos a tomar decisións de goberno. Se eu fose alcalde, se Rosario fose concelleira de Facenda, e se este grupo municipal estivese na Xunta de Goberno e chegase este expediente con estes informes de secretaría, esta sería a orde que eu daría. Rematou todo o tempo, tempo agora para o señor César para a réplica, quedanlle 2 minutos. Obrigado, señora alcaldesa. A ver, señor Berea, vostedes en ningún pleno pediron que se dividisen os expedientes. E, señor Muiños, vostede no pleno de novembro tampouco solicitou que se dividisen os expedientes. Vale. No, revisen a grabación, revísena. A ver, os informes, igual que a lei, podense interpretar das maneiras que queiran. E vostede está o facendo no seu beneficio e en prexuízo das empresas ás que se debe diñeiro, en prexuízo deste Concello e da veciñanza, porque este Concello acabará pagando estas facturas con xuros e con custas. Eso é o que vai acontecer. Vostedes, na súa petición, falaban de prezo de mercado. Agora xa ven falando de beneficio industrial. Cando vostede non preguntou nada na súa petición se había beneficio industrial ou non. Falaba de prezos de mercado. E é claro que o informe da Oficina Orzamentaria demostra que o que se lle está pagando a Viacua está dentro dos prezos de mercado. Esa é a realidade incontestável. Esa é a realidade. O que pasa é que vostede prefire manipular o que aparece nos informes para tirar beneficio político. En prexuízo, volvo a repetirxo, das empresas do Concello e da veciñanza, que vai ser quen acabe pagando estas facturas con xuros e con custas. Vostedes, cando gobernaron, pagaron o 3%, igual, pagárono. E direille máis, xente que está aquí sentada, co contrato empregario, pagou o 3%. Pagouno. Esa é a realidade. Se non queren pagalo, pois, para tirar beneficio político, pois alá vostedes. Rematou o seu tempo, tempo para a réplica para o señor Muiños, cando queira. Sí, señor Manuel César, eu coido que despois do 27 de novembro, desa performance que se fixo para ese receso, o primeiro que dixen foi que, se se quería, 2 días despois se facía un pleno extraordinario, que non nos comprometíamos a vir sin cobrar ese pleno extraordinario, e que viñeron os expedientes por separados. Entonces, a min, o que máis me fastidia é que me queiran deixar por mentiroso. Non o son, non o son. Eu, se chove, me mollo. O teño moi claro. En menudo espectáculo bochornoso. Goberno local e principal partido de oposición incapaces de dialogar, incluso con informes mediantes, para aboar facturas aos empresarios de Compostela. Miren, nos abstemos porque o Concello efectivamente ten obriga de pagar polos servicios prestados, pero o Goberno local tamén ten obriga de contratar conforme a lei e seguindo un procedimento adecuado. Das 119 facturas do expediente, a maioría son contratos a dedo, contratos menores que superaron o importe permitido ou que deberan formar parte dunha licitación conxunta. Outro tanto son de servizos en precario. Seguimos agardando, por exemplo, pola licitación do contrato de eficiencia enerxética. Pero todas esas 93, aínda que as eivas que tiñan, poderían estar aboadas dende o 27 de novembro. Se non se pagaron foi porque o goberno local usou esas 93 facturas de reféns para aboar as outras 26 a Viacua. Alguén terá que explicar en algún momento os verdadeiros motivos. Porque do mesmo xeito que nesta corporación municipal a oposición sempre se abstivo ante expedientes deste tipo, e repito, absterse, nunca votar en contra, pero moito menos a favor. Do mesmo xeito que iso ocorría, tamén sempre os recoñecementos extrajudiciais de crédito viñan en puntos separados, aínda que os debates fosen conxuntos. E xa para rematar, gustaríame, xa que o goberno local semella estar tan preocupado por pagar esas facturas a Viacua, gustaríame saber se o goberno local
ten algunha outra débeda con esta empresa, ou que é o mesmo, se está retendo algún pago, porque entón queríase por completo o seu discurso. Eso é só unha pregunta que deixo no aire por se alguén a quere responder. Nos, insisto, por cuarta vez, abstémonos. Grazas, señor Muiños. Señora Abal, cando queira. Bueno, moi breve. Neste expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, igual que nos expedientes que se levan sometido a consideración deste pleno, dende o inicio da legislatura, bueno, constátase que existe boa fe por parte dos prestatarios dos servicios. E iso é un matiz importantísimo á hora de decidir o sentido do voto. Constátase, ademais, que as prestacións se realizaron, se recibiron e conformaron, e constátase, ademais, que se a situación é irregular non é por culpa dos contratistas, senón por culpa da administración que debe de avanzar na regularización das prestacións. En consecuencia, nos vamos a votar a favor deste recoñecemento extrajudicial, porque o Grupo Municipal Socialista leva votando a favor dos recoñecementos extrajudiciais de crédito dende o inicio desta legislatura. En todos os expedientes de recoñecemento extrajudicial de crédito, o Grupo Municipal Socialista votou a favor, porque sabemos que o sentido do noso voto e o voto a favor pois é importante para garantizar que as prestacións e que os empresarios cobren polos servicios prestados. A vista, tanto da posición das concelleiras e concelleiros non adscritos, como tamén do debate que está abrindo o Partido Popular, o certo é que, de entrada, pois, dentro do Grupo Municipal Socialista temos unha preocupación ou temos unha dúbida que poñemos en riba da mesa. Plantea o Partido Popular que se debe de quitar ou se debe de desagregar o que é o concepto de beneficio industrial. Non sabemos se solo das facturas de Viacua ou se todas as prestacións. Non entendemos por que unhas sí e outras non. E digo, e isto é un tema importante, porque realmente todas as facturas que se someten á consideración deste pleno, pois, bueno, veñen sin desagregar sin desagregar os costes efectivos e outra tipoloxía de costes. Simplemente se acredita o que é máis importante, acredítase o que é esencial, que veñen a decir que as facturas ou os precios facturados se corresponden cos precios de mercado. Entonces, bueno, insisto, entendemos que os expedientes están completos, entendemos que as prestacións constan realizadas e, en consecuencia, os 4 puntos que agora mesmo se someten á consideración do Pleno, en relación cos 4 puntos que se someten á consideración do Pleno, pois o Grupo Municipal Socialista vai a votar a favor. Grazas, señora Abal. Esperen que poña o tempo, que agora xusto vai, aí está. Ben, pois, eu a verdade creo que quero lamentar que parece que queiran por seguinte vez, por cuarta vez, pois que haxa algunhas facturas que acabemos pagando con intereses, que acabemos pagando con xuros e que acabemos pagando por vía judicial. O certo é que facturas como estas que aquí se someten a consideración, das facturas de Viacua, tamén se pagaron. Pagáronse por persoas que hoxe pois parece que se van a abster no pleno. Pagáronse conformadas por esas persoas. Pagáronse xa cunha, neste caso, cunha orden de continuidade. Realmente é algo que non se entende, como tampouco se entende que se utilice como criterio unha e outra vez que a abstención facilita. Claro, as abstencións, deso falamos moito no mandato pasado, a abstención pode ser moitas cousas, unhas veces é facilitadora, era ou moitas veces o mandato pasado, sabendo exactamente cal é a situación aritmética, cal é a situación neste pleno, pois hai abstención que non facilitan, senón que dificultan. E sabemos que se se cambia tamén esa abstención para un voto afirmativo, esas facturas podíanse pagar, sabémolo. Como tamén sabemos que non foi o 27 de novembro cando aquí se dixo se podían traer este expediente desagregado. Foi o 10 de decembro, non o 27 de novembro. Houbo varios plenos, non foi o 27 de novembro. O 27 de novembro aquí non se falou desa posibilidade de desagregación que si se fixo despois. E por que o facemos agora? Por que o facemos
xunto e por que o facemos agora? Primeiro, facémolo xunto porque entendemos que hai que pagar todas e por eso trouxemos unha e outras veces, porque entendemos que todas son facturas e tamén dixemos na anterior vez que podíamos traer unha a unha, todas as facturas, pero que ao final que o traíamos xuntos. Porque neste caso sí que aparece por puntos e como, por suposto, como vostedes din, se se queren, neste caso poden votar por puntos e, por tanto, de maneira separada. Facémolo por responsabilidade cas empresas, por responsabilidade cos traballadores e traballadoras, por responsabilidade ca veciñanza, pero entendendo que é un absoluto erro que agora vostedes queiran que se paguen unhas facturas e outras non, cando saben perfectamente houbo aclaracións con tres informes diferentes, tres informes que están explicando cada unha das cuestións que vostedes suscitaron e onde, pois ao final, acabará habendo, pois evidentemente, unha reclamación xudicial e nesa reclamación xudicial, pois este Concello acabará pagando con xuros estas facturas. Realmente creo que o lóxico sería favorecer que se paguen o conxunto das facturas e eu creo que é tan pouco entendível a posición, neste caso, dun Partido Popular que se nega a votar estas facturas a pesar de contestárselle a todos estes informes, como a posición, neste caso, de concelleras e concelleros non adscritos con facturas que no seu momento se pagaron, que no seu momento se conformaron e que antes resulta que valían e antes non. É bastante complicado. Procedemos á votación, cando queira, señor secretario, facemos a proposta de votación por puntos. Tal e como comentaron antes, prefiren votar por puntos. Os 4 puntos separadamente, o primeiro e o segundo que están relacionados e o terceiro e o cuarto que tamén están relacionados. Dous bloques, dúas votacións. Se lles vale o conxunto, a votación sería primeiro e segundo punto por un lado e terceiro e cuarto por outro, entendendo. Aprobación de expediente de recoñecemento extraxudicial de crédito para aprobar unha parte dos gastos rexistrados na conta 413 e contabilizados como OPA 31 de decembro de 2024 e outros gastos coa codificación 2025 REC 04. Votación dos puntos primeiro e segundo. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Grupo Municipal Socialista. Votos en contra. Grupo Municipal do Partido Popular. Abstencións. Concelleiras e concelleiro non adscrito. Rexéitanse os dous puntos, punto 1 e punto 2. A continuación, votación do punto terceiro e do punto cuarto. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Grupo Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Concelleiras e concelleiro non adscrito e Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbanse estes dous puntos. Damos por rematado o pleno, que teñan unha moi boa entrada de ano.